Vilagarcía volverá a gozar do Oktoberfest, unha festa que tradicionalmente organizaba o Club de Rugby Os Ingleses e que este ano a retomará a Asociación de Hostalería e Turismo de Vilagarcía. Unha festa, un fin de semana con un pouquiño de festa, vai haber música, vai haber exhibición por parte da Escola de Rugby, vai haber, bueno, pues, moitas ganas de pasalo ben, poremos, por suposto, unhas salchichas e cervexa, e, bueno, algo que nos dixeron os ingleses que está funcionando moi ben, unha pulpeira, tamén vai ser un Oktoberfest un pouco así do país, non? O evento terá lugar os días 12 e 13 de outubro na Praza da Peixería. A organización ten preparados 450 litros do produto estrela, a cervexa. Pero máis ou menos temos estimado, creo que son uns 450 litros de cervexa e 500 perritos, bueno, e logo xa o pulpo e a empanada vamos a ir un pouco sobre a marcha a ver como vai o tema. O festival estará amenizado por diferentes actuacións. Programamos xa evento para o sábado ao mediodía, temos unha sesión vermú, bávara, vai ser un pouco tradicional, non van vir dala, vamos a facelo aquí con un grupo de aquí da zona, irán vestidos para a ocasión. Logo por a noite tenemos un concerto con Dani Barreiro e ao día seguinte faremos unha sesión vermú un poquinho máis larga, con Perfect Strangers. Van a estar, bueno, amenizando o mediodía e vai haber un pouco tamén de cachondeo, non? Que é o que ao final buscamos neste fin de semana. Aínda que xa non sexan os organizadores, o Club de Rugby Os Ingleses colaborará no festival. Estarán as escolas base, cos rapaces desde 3 anos hasta 16, facendo algunha exhibición para así algúns tamén como entretenimento dos posibles nenos que acompañen a seus países ten entretidos. Tanto a empresa Bepersa como o Concello de Vilagarcía tamén colaboran con Aitubi. Dende Rabella sinalan a importancia do evento para desestacionalizar o turismo. Temos claro o obxectivo de desestacionalizar a oferta. Isto, bueno, pois é ocupar un fin de semana máis en outubro con unha boa causa, ademais. Os produtos terán uns prezos populares. A cervexa de medio litro custará 3 euros, a de litro 5 e a de importación 6. A ración de empanadas e salchichas terán un custo de 2 euros e o polvo será algo máis caro. A festa comezará o sábado 12 ás 12 horas.